E ora imos facer esta mesa desde a fenda de economía. Non collades medo, non imos falar de tipos de intereses, da bolsa, da subida baixada, non. Non imos falar de nada disso. Desde a fenda de economía, vou facer miñas dúas preguntas que fixo o mestre Veiga. E unha é se o galego facilita ou complica, ou ninguna das dúas, a explotación da obra audiovisual, da película ou da serie ou programa de televisión. O como debe funcionar o noso idioma no audiovisual nun mercado cada vez máis internacionalizado. E, por último, esta miña é o galego comercial. É o noso idioma, un idioma comercial para o cine, para a televisión. E, desde o punto de economía, imos falar nesta mesa. Por ali temos a Ignacio Vilar, director e guionista e produtor de Ilegal, do documental Un bosque de músicas, varios curtametraxes e de Prado Longo, que levas 50.000 espectadores, Ignacio. Uns 50.000 espectadores, outro día deronos unha cifra en Cataluña, a película en catalán máis vista no 2007 tuvo 37.000 espectadores. A Cataluña debe ter o doble de persoas, de seres humanos que vivan aquí. Teño aquí ao lado Eduardo Galán, crítico cinematográfico e director de programas da Televisión de Galicia. A cantos anos levas desde anos? A cantos anos equivale sabes, na idade dun home, 3 anos sendo director de programas da Televisión de Galicia? Cantas enerxías, cantas calorías. En Canas, pues 25.000 máis. Bueno, vale. Aquí Antón Reixa, creador, guionista, director e produtor de obras como Mareas Vivas, Os Atlánticos, Cuartos en Ascensor, A Casa 1906, Galicia e Cruce de Miradas, e películas como Lápis do Carpinteiro e Hotel Tívoli. E presidente do Clúster Audiovisual de Galicia, non? E, por último, María Liaño, actriz de dobraxe desde 1985, e directora de produción de películas como Lápis do Carpinteiro, Hotel Tívoli, Os Mortos van a presa, que está a piques de estrearse, non? En Valladolid, e de varias series de televisión e programas. Pois nada, empezade a falar. Non sei quen quer empezar. Ignacio, queres empezar ti? Pois empeza, Ignacio. Pois bueno, rodar en galego, complicadísimo. Complicadísimo porque para financiar unha película rodada en galego é complicado, sobre todo cando tes que buscar o 40 ou 50% fora. E despois, o galego é comercial. Eu creo que eso depende da película que fagas, depende da como a promociones, depende de tantos factores que o único que podo dicir é que depende, pero o que sí digo que pode ser moi comercial. Xa está. Eduardo. Telegráfico. Xa falou antes, estuvo noutra mesa. Descaso, non? De falar do mesmo. Pois, por suposto que complica a explotación o galego. Si estamos pensando na explotación de vender a outras televisións que non sexan a galega, si estamos pensando de sacarlo fora de Galicia, etc. Non debería ser así, pero sí que é así. Eu vou desde hai 3 anos a mesa de Forta Zapae, e se algo está rodado en galego directamente, pois presenta problemas, salvo para Cataluña. Se chegas a un entendemento con Cataluña, pois bueno, eles poden entender, e como ademais teñen que dobrar, pois non hai problema. Entón, pois sí, complica moitísimo. Non debería ser así, pero bueno, eso deixamos para máis adiante, que debería ser unha característica diferenciadora e que debería ser un valor engadido, pois por suposto, dentro da diversidade, da variedade, etc. E se o galego é comercial, desde un punto de vista de emisor de Televisión de Galicia, por suposto. Se hai que doblar, pois, para nós, as ficcións dobladas en xeral, non quero xeralizar, ademais a mesa de dobraxe xa foi, pois resultan moitísimo máis incómodas para emitir, menos comerciais en xeral, un bo produto galego ambientado en Galicia e que estea grabado de base en galego, pois a xente o percibe como algo máis natural e, por suposto, en xeral, funciona moito mellor desde un punto de vista comercial. Ben, boas tardes a todos, moitas grazas por esta invitación. Voume remontar a miña época de profesor nativo de lingua e literatura galegas e recordo que nas primeiras sesións cada curso
facíalles unha trampa aos meus alumnos e alumnas que facía un tipo test e entre outras cousas les preguntaba que idioma crees que é mellor para facer unha declaración de amor, que idioma crees que é mellor para expresar as instruccións dun videoxogo. Caían todos na trampa. Para o amor normalmente se declinaban polo francés e polo italiano, co problema que non tiñan en conta o interlocutor da declaración de amor. Algo parecido sucedía cas instruccións do ordenador, do videoxogo, porque decían que sempre se inclinaban polo inglés e polo xaponés. Que quero dicir? Que as linguas non teñen categorías morais nin valores máis alá de si mesmas. É dicir, para mí sería unha inmoralidade plantearme se o galego comercial ou non, porque o maior valor que ten o galego é o noso idioma, é un valor individual e colectivo e que forma parte desa cadea de valor que é a diversidade cultural que é o lema precisamente deste festival. Por lo tanto, os idiomas non teñen cualidades morais nin cualidades utilitarias. Pero o único que escoita música? Non, sí que se escoita. Son ruidos na tua cabeza. Pero igual se recoñe e se vai recoller. O problema da lingua ofendida, que está moi ben posto este epígrafe, no audiovisual galego intersecciona dous contextos complexos, diferentes e se cadra que suman dificultades. Un é o proceso de normalización lingüística propiamente e outro é o problema da lingua de rodaxe e da distribución do audiovisual no contexto europeo. Desde o punto de vista da normalización lingüística, digamos que os galegofalantes temos un déficit no noso acceso ao lecer audiovisual en lingua galega que apenas o cubre unha soa canle de televisión que emite 100% en galego, que o cobren aquelas películas producidas en Galicia que, bueno, afortunadamente este ano xa tivemos o exemplo meritorio de Prado Longo, pero que habitualmente se rodan en castelán, pero se pode acceder a elas inda que con dificultades en versión dobrada ao galego. E nese sentido os galegofalantes teríamos un déficit que ademais participa dos presuizos dun mercado que curiosamente acepta as producións en lingua original inglesa, acepta as dobladas e, sin embargo, as producións en lingua original galego teñen moitos problemas para abrirse paso no mercado. É un estigma diglóxico que o vivín tamén na música, é dicir, o galego na música pop, na miña experiencia, nos abriu todas as portas en Galicia, incluso nos levou a comunicar con un público que non sería habitual do pop e do rock, e fixo que fora de Galicia, no meu caso os Resentidos, fóramos un grupo máis ou menos de culto, pero sin grande penetración comercial. Que prexuizo había aí? É dicir, na dependencia que hai do circuito galego do mercado español na música, como ocorre co audiovisual, hai un prexuizo. É dicir, a xente consume música anglosaxona en inglés, que non sabe... non hai un nivel de comprensión do inglés tan generalizado que o justifique e, sin embargo, non lle resulta asumible cancións en galego, que curiosamente nese caso estaríamos a par de outros idiomas europeos, igual que non resulta moi competitiva comercialmente a música en portugués en España ou en alemán ou incluso en francés. En francés hai un nicho, digamos, de mercado moi reducido. Por lo tanto,
Desde o punto de vista da normalización lingüística, participamos de todas as contradicións que ten o noso proceso de contradición lingüística e de todos os resortes que determinan actitudes contradictorias. Pero, ademais, que no caso do audiovisual, un gran problema do audiovisual en Europa é a lingua de rodaxe. É dicir, nese sentido, en Europa hai que asumir unha situación que é que no mercado internacional está primado o inglés. É dicir, a produción en versión original inglesa ten máis valor de mercado, ten máis valor no circuito de vendas internacionais. E iso, é dicir, é terrible. É dicir, é terrible no noso caso no que ademais hai un hábito de consumo audiovisual que é moi dependente do castelán e o modelo de consumo audiovisual do mundo castelán falante, como en xeral o comportamento idiomático do castelán falante é moi cateto. É dicir, moi cateto e me explico. É dicir, un castelán falante vive instalado na convicción de que o 100% do universo lle vai chegar a él en castelán, que toda a literatura universal está traducida ao castelán, que todo o cine lle facilitan dobrado, que decir, de feito, un dos estigmas, xa que estamos falando de estigmas, da cultura española e do sistema de ensino español é o absoluto fracaso que hai académico na aprendizaxe de linguas estranxeiras. É dicir, non coñezo a ninguén que pasara polo sistema escolar obrigatorio español e saíse falando inglés, cosa que, sin embargo, en outros territorios europeos sí é moi habitual, non? E esa mestura con ese modelo de comportamento lingüístico do castelán é especialmente perverso. E aí nos vamos a encontrar con presuizos. É dicir, por que razón, antes falaba Ignacio, o problema de financiamento. O problema de financiamento ten que ver que en gran parte a produción audiovisual destinada ao cine que se fai en Galicia depende moito do mercado español, e unha boa parte dese financiamento depende das televisións españolas. As televisións españolas teñen o presuizo de que o que non ven en versión original en castelán que non o poden dar dobrado, a non ser que esa versión original sexa inglesa. É dicir, curiosamente, incluso dentro da propia produción española hai exemplos que contradín esa norma. É dicir, un das películas que mellor foi na televisión en España foi Los Otros, de Alejandro Amenábar, e está rodada en lingua original inglés. Nos últimos anos é moi habitual que tanto na tele como nas salas de cine teñan unha moi boa acollida as películas de Isabel Coixet que están rodadas en inglés e que en España se difunden dobradas. Co cal aí nos volvemos a encontrar outra vez con ese presuizo que é tan terrible. O que sí creo, e hai que agarrarse ás seguridades que podemos ter, que o audiovisual galego ten dado mostras de ser útil. É dicir, os anos que levamos en Galicia con televisión pública, eu creo que un dos maiores logros que hai, habería outros moitos, pero o que a mí me interesa subliñar agora é o éxito da ficción feita en Galicia. É dicir, a ficción feita en Galicia, que é un produto absolutamente xenuíno do audiovisual galego, no que todo o proceso é absolutamente galego, foi moi eficiente en términos de audiencia, e foi máis eficiente incluso que a oferta televisiva que ás mesmas horas había en castelán. Este dato eu creo que é importante para darlle algún sostén o que queremos defender desa universalidade e diversidade lingüística que nos gustaría defender. Que o que creo eu, por ser esquemático, o que creo eu que o difícil que efectivamente o sector audiovisual de Galicia ten agora o gran problema de que
xa deu mostras de que sabe producir para o propio autoconsumo, pero a verdade é que Galicia é un país que non ten masa crítica suficiente para soster enteiramente todo un sistema de produción audiovisual basado no autoconsumo. Somos un país a escala humana de 2,5 millóns de habitantes. Entón, necesariamente, o noso audiovisual galego ten que estar pensado para exportación. Esa exportación, efectivamente, vai tropezar cos estigmas e prejuicios lingüísticos que existan en cada territorio. Que creo eu? Que eu creo que na medida en que, sobre todo no cine, que sempre funciona como a parte máis emblemática e referencial, a cantidade ten que ver ca calidade, é dicir, según canto máis intente, canto máis poda haber exemplos de películas rodadas originariamente con sonido original en galego e que teñan un éxito internacional, máis quedará validado que é unha fórmula claramente eficiente e que lo contrario sería simplemente justificar un terrible prexuizo. Pero eu me baso en que hai que manter esa esperanza porque temos demostrado incluso no ámbito máis duro na competitividade audiovisual como é o mercado televisivo que sabemos facer produtos en galego moi eficientes e que conquistan o favor do público inda que sexa ese micropúblico que é a audiencia de Galicia en términos de televisión. Iso é o que eu quería, de momento, introducir no debate. Bueno, boas tardes. Eu teño unha chuleta, así que vou na ler. Bueno, como dixo Carlos, o obxectivo desta mesa é o de analizar se a lingua galega é un factor que facilita ou complica o financiamento e a explotación dunha obra audiovisual. Eu son da opinión de que as posibles dificultades ou facilidades dependen moito do interese que se teña en conseguir algo. Se eu quero conseguir unha cousa, por moitas dificultades que me poñan por diante, se realmente teño ganas de conseguir ese algo, esas dificultades me van parecer menos. Se non teño interese, pareceránme un mundo e non o intentarei. Independentemente de que máis adiante fagamos as nosas propias valoracións, creo que é importante ter en conta a postura dos consumidores e dos promotores, neste caso a administración, ao respecto. No Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega do ano 2005, no seu apartado 2 relativo ás industrias culturais, di que os obxectivos específicos son aumentar a presenza do galego nas salas comerciais de cine en Galicia e lograr unha presenza significativa de filmes en vídeo e DVD con dobraxe ao galego. Entre o que propoñen como medidas a tomar está promover a dobraxe ao galego de polo menos 10 filmes anuais dos que presenten maiores expectativas comerciais, fomentar que as producións nas que participen a Administración Galega ou a CRTVG sexan distribuídas en galego, e sinatura de convenios coas principais distribuidoras para que se inclúa na versión galega nos filmes en soporte DVD. Todos estes son os obxectivos e as medidas propostas, pero non deixa de ser unha declaración de intencións sen moito éxito, porque semella que a propia Administración considera que, en concreto, a distribución do cine en galego si é un problema económico sen solución. Tanto é así que a Secretaría Xeral de Política Lingüística, ante a pregunta no Parlamento o pasado 18 de xullo sobre as razóns que impiden a proxección en galego nos cines do último filme de Indiana Jones, responde: a Secretaría Xeral de Política Lingüística alega exclusivamente razóns de mercado e, en concreto, do prezo exixido para a dobraxe destes filmes e do inviable que resulta para a Administración Autonómica asumir a súa contía. E tras ocupar varios parágrafos explicando que o sector de cine está en crise, remata dicindo que isto é para temblar. En definitiva, a Secretaría Xeral de Política Lingüística desviará as súas liñas de actuación no audiovisual das salas de cine e o DVD á rede e ás plataformas móviles no medio prazo. Está claro que se non cremos no que propoñemos nunca conseguiremos que funcione. Necesitamos que o consumidor, ou sexa, o espectador galego e tamén a Administración se sintan orgullosos dos produtos propios. De igual maneira que cando vamos á tenda preferimos os produtos da terra, aínda que nos custen máis caros, a produción cinematográfica galega non terá acougo mentres os espectadores prefiran ver sempre as producións alleas dobradas ao castelán e a Administración poña desculpas económicas.
Pero como é posible que se promova e se potencie a produción en lingua galega cando, por outro lado, estáse desbotando a posibilidade de facer chegar ao público esas producións? O problema está na exhibición. É moi complicado conseguir que un adulto cambie o seu idioma habitual. É complicado, pero se pode conseguir. O normal é que se manteña a lingua coa que nos educaron, tanto na casa como na escola. A maioría das salas de cine atópanse nas grandes cidades nas que maioritariamente a xente fala castelán. Por iso, non temos que encerrarnos en conseguir que os adultos cambien os seus gustos, senón intentar gañar os cativos. Un neno non se vai negar a ver unha película de debuxos que lle apeteza porque estea en galego, todo o contrario do que se decía na mesa anterior. É a miña opinión. Vaille dar exactamente igual. Temos un magnífico exemplo na estrea cinematográfica de películas de Shin-chan que foron estreadas exclusivamente en galego e que tiveron un resultado fabuloso. Por iso creo que a Administración debería facer un esforzo maior no caso das estreas das películas de animación dobradas ao galego. E non só as dobradas estranxeiras, senón da produción propia galega, porque aquí tamén se fai animación e tamén deberían ser todas en galego. E iría máis alá. Estou convencida que se fai unha proba cunha película que de antemán se sabe que vai funcionar, como puido ser, por exemplo, a última de Indiana Jones, que é a que se refire a resposta de política lingüística, o resultado tamén sería bo. Se non houvese opción para vela en castelán, se todas as sesións fosen en galego, estou segura que o número de espectadores sería similar ao que tivo na versión castelán. Aínda que semelle que me fun un pouco polas ramas, o que pretendo é plantexarnos realmente se nos resulta cara a explotación dunha obra audiovisual en lingua galega, porque non existe un auténtico interés en que se faga. Ala. Moi ben. Non sei se queredes debatir, empezar xa a falar, incidir sobre algo vos. Bueno, eu quería dicir unha cousa que o problema eu creo que sempre é de mentalidade de estrutura mental, non? O gran problema non só en Galicia ou o Estado español e Europa é que os produtores, sobre todo os produtores, teñen unha mentalidade na súa mente de estrutura norteamericana. Entonces, por eso é imposible, cando vas aos mercados e non levas a película en inglés, non? Pois tens que levar en inglés, evidentemente. O poder pon as súas normas. O gran problema é que esos produtores é imposible que cheguen a donde chega o cine norteamericano. É imposible, cos presupuestos que manexen eles ou cos presupuestos que manexamos nós. Entón, eu creo que hai que empezar a cambiar a mentalidade. O sea, os americanos arrasan allí onde van porque teñen ese poder tan brutal. Eu creo que nós temos que buscar o noso camiño, non é o camiño dos norteamericanos, porque eles ese camiño teñen trillado, é o deles. O sea, nós en ese camiño sempre temos as de perder. Porque, ademais, non me explico como podes plantexar unha película en Galicia en esos termos. O sea, que é absurdo. O sea, o que podemos facer é facer as nosas películas. Facendo moitas películas nosas, seguramente chegaremos non só ao noso público, sino chegaremos ao cine internacional, a todos os países. Pero para contar boas historias temos que facer películas, pero películas nosas. Nós o que temos é un idioma e temos unha cultura. Se empezamos por aí, o sea, é un problema de cambiar nós mesmos a mentalidade. Pero non só os produtores, ou directores, ou guionistas, sino tamén os que teñen o poder, que eu creo que en este momento, teño que dicilo, é a primeira vez que en este momento podemos decir que na Consellería de Cultura se aposta por esa vía, por a vía das historias nosas en galego. E se seguimos en ese camiño, seguramente as nosas películas dentro de pouco estarán como cine iraní, pois nos festivais, ganando festivais internacionais, ou como fai 2 anos unha película húngara ou rumana, ganando o Festival de Cannes, que é unha película, podía dicir, é unha película, eu a vi outro día, que non pude ver no cine, é unha película como, falando como Prado Blanco, é unha película de baixo presuposto, pero que fala de un tema deles e que trascende, pois claro que trascende, porque ese é o noso camiño, non podemos competir con os americanos. E sempre o digo, non sei, houve un exemplo, os vietnamitas lle ganaron a guerra aos norteamericanos. O digo aquí, en Vietnam ganaron os vietnamitas aos norteamericanos. Pero por que ganaron? Porque utilizaban as súas armas. E as súas armas nunca van a poder utilizar os norteamericanos.
Mira, os norteamericanos nunca van a facer, por exemplo, o que fixemos nós na promoción de Prado Longo. Nunca van a chegar a unha aldea de Pentes e meterse na cantina que están ali todos os paisanos e lle metemos o tráiler e falamos con eles personalmente. Eso non van a poder facer. E eso nós sí que podemos facelo. E o público, mira, e a nosa experiencia nos dice, nos estivemos en 190 institutos, e nos dice que os rapaces e rapazas están desexando ver o noso cine. Pero e con prexuicios, evidentemente. En Vigo ou na Coruña nos encontrábamos en institutos cando entrábamos que os escoitábamos, dicía moitos rapaces e rapazas: estos se creen que vamos a ir ver unha película en gallego. E despois da nosa presentación, do noso tráiler, ver que estábamos ali, que de alguna forma intentábamos que eles tamén son protagonistas. E ao final viñan a dicir: mira, non íbamos a ver unha película en gallego, pero esta la vamos a ver, porque todo o que habéis hecho aquí. E depois iban ao cine e nos subían na página web que temos, nos subían os seus comentarios. La película nos ha emocionado. Entonces, esa é unha das armas, pero temos moitas e temos que cada un descubrilas cando fai unha película. Eso eu creo que o fundamental para min é cambiar a estructura que temos dentro e non ser esclavos, sino intentar ser donos do noso destino, non? Perdoa, Ignacio, por a interrupción, pero realmente que o teu discurso resulta provocante e non podo menos que, levado por este poder da lingua e a súa extraordinaria capacidade de adherencia, entrar no asunto. A lingua he visto moitas veces como un apéndice prescindible, cando é todo menos iso. E, precisamente por ese poder que ten de colar, como dios portugueses, as superficies máis inverosímiles, a vida tan profundamente a cultura que nos leva a un dos temas que estamos constantemente manexando desde o inicio dos debates. Inimigos temos moitos, dificultades inmensas, pero hai algo que nós podemos facer e que debemos facer, que é construir produtos atractivos. Logo intentarán machacándolos, estrearánnos na mesma semana películas para afundirnos, pero temos xa un punto de partida. E entón a cuestión é esta: como podemos nós facer produción audiovisual cun sostido poder de seducción para o espectador? Entón, hai dúas solucións. Unha é, efectivamente, capa a lingua e todo o que ela significa, a cultura. Outra é asumir o principio básico de todos os éxitos no mundo da economía. Véndese o diferente. O que achega algo que non hai, que é por onde estaba indo ti e por onde quero continuar eu. E a única forma que os galegos temos de construir un produto diferente é partir da nosa cultura. A nosa cultura, que non quere decir que seña un repertorio de temas galegos. Non estamos falando diso. Na nosa cultura, que ten como centro a lingua. E a partir de aí, polo seu poder de irradiación, todo o demais. A nosa cultura é o poder creador de cada galego. E o poder creador de cada galego é unha capacidade transpersoal que lle ven herdada e que moitas veces inconsciente. A partir de aí, teremos produtos singulares. Produtos que poidan chamar a atención no mercado mundial e que poidan facernos un oco, un nicho, decían antes, no argodo medio, nese mercado cada día máis internacionalizado. Entón, eu o que me pregunto é se na nosa produción audiovisual existe conciencia do significado económico da nosa cultura e da súa potencialidade, ou máis ben a nosa mentalidade, como ti suxerías, colonial, de considerar a nosa cultura, que é a nosa única potencia, como unha limitación, e entón amputala, capala, para partir de aí convertermonos en maus replicantes, en androides perdidos de culturas alleas. Bueno, aí quedan esas dúas preguntas. Bueno, cando falades de capar e eliminar, son metáforas, verdad? De castración química. No, hai un... Estando de acordo basicamente co que estamos dicindo. Habería, no caso de moitos axentes de mercado que diferenciarían, eu non, pero diferenciarían cultura e lingua. Poderían pensar que unha cousa é a cultura galega e outra cousa é a cultura de expresión galega. É dicir, por introducir un matiz no que eu non milito. De todas formas, eu volvo a unha parte do meu discurso. Quero dicir que, ao final, arrastramos parte dos problemas da normalización lingüística, pero temos, ademais, os problemas propios dunha industria cultural como é o cine. Que quero dicir con isto? Estamos falando do cine iraní. O cine iraní é un cine que ten prestixio,
se distribuye en todo o mundo en iraní. Se distribuye en versión original subtitulada. E, polo tanto, ocupa un fragmento de mercado determinado que non é nada despreciado, é o que se chama art house, ou cinema de autor, pero é unha resposta cultural iraní importante. Agora, podería ocurrir desde o punto de vista lingüístico de que a cinematografía galega acadase niveis de cotas e prestixio como o cinema iraní, pero que a situación lingüística en Galicia fose igual de entrópica e de caótica. Como elemento de marketing, eu creo que hai algo que todo o mundo está disposto a compartir, e é que o propio elemento máis diferencial que temos, pero tamén o problema, digamos, comunicacional é convertir o propio en universal. É dicir, ese salto que ti, esa evidencia que ti propós, Manolo, está evidente, pero de convertir o propio en un código universal hai que facelo. É un problema artístico e un problema de cada autor. Non me parece a min moi planificable. Daquela se non é planificable, para que están os departamentos de desenvolvemento das produtoras? Pero aparte eu creo que, vamos a ver, o cine necesita, o sea, o cine ten que estar todo un goberno e todo un país en función de crear unha industria cinematográfica. Falo de industria cinematográfica no sentido de que, evidentemente, a ver, o novo cine alemán se crea porque hai unha vontade do goberno socialdemócrata nese momento de crealo. E se crea, lle un cine alemán que trascende a todos os países. Ou falemos de outros cines. O cine coreano. O cine coreano, hasta fai 5 anos non sabíamos que existía cine en Corea. E agora, o cine coreano está nos festivais, ganando festivais, está nas salas comerciais. Porque houve unha vontade política do goberno coreano de que funcionase a cuota da pantalla en Corea do Sur é do 50%. Exacto. Pois entonces estamos falando de vontade política. Porque no momento que fan esa lei do 50%, por que se empeza a coñecer o cine ao cabo de 2 ou 3 anos o cine coreano? Porque se empezan a facer películas. E para facer boas películas necesitamos facer moitas películas. Non se fai unha película así de pronto. É necesario facer moitas películas. Pero, o necesario é poñerse no camiño. Poñerse no camiño quere dicir que todo o diñeiro e toda a enerxía que temos da Xunta de Galicia ou da Televisión de Galicia teñe que poñerse nese camiño. Non podemos estar dando diñeiro a películas que veñen a rodar aquí e que despois se venden como galegas. Non podemos facer eso. O sea, nós temos que o noso goberno, porque a Xunta de Galicia e a Televisión de Galicia están en Galicia, non están en Madrid. E o cine español, se quere axudas, as ten en Madrid, está o ICA, está o Ministerio de Cultura, non está en Galicia para financiar o cine español. Está para financiar o cine galego. E ademais diría, para financiar o cine galego en galego. Para financiar as nosas historias. E ese camiño nos dará os seus frutos, evidentemente. Pero se non nos poñemos nese camiño, nunca vamos a recoller nada. Ao contrario, cantidad de diñeiro que se está dedicando ao noso audiovisual e tiña que servir para máis cousas, para crear un auténtico tecido audiovisual en Galicia. Pero non só falo de facer películas. Facer películas significa que estás creando técnicos, que estás creando actores e actrices, e que farán unha película e cando fagan 10 serán millores actores e actrices para o cine. Iso é poñerse no camiño. E se non nos poñemos no camiño, pois eu creo que o que debíamos facer é cerrar e dicir que pois nada, para que queremos un goberno autónomo, para que queremos televisións autónomas, que vaya todo para Madrid. E todos seguimos facendo cine español. De todos os xeitos tamén hai unha cousa curiosa, non? Que sí, eu estou de acordo con Ignacio en certas cousas, non? Que eu tamén boto un pouco pedras contra a administración, porque precisamente eu penso que, bueno, o que expoñía ao principio, non? Que non apoia como ten que apoiar, si apoia a produción, pero despois a exhibición
está encontrando atrancos todo o tempo, non? Pero o que é curioso é que, por exemplo, agora no Ministerio van a empezar a dar axudas a rodaxes en linguas autonómicas tamén, non? Entón, é curioso que iso xurda no Ministerio, sin embargo, aquí sigamos cos mesmos problemas de que sí, que se dan axudas á produción, pero a hora de potenciar que esas películas se movan, de que cheguen aos cines en lingua galega, que se fagan en lingua galega, que se estreen en lingua galega, é imposible. Entón, bueno, eso. Bueno, pero aí hai... O problema... Eu volvo dos parámetros de comportamento lingüístico. É dicir, o problema é que como rompes ti o estigma de... É dicir, o problema que hai ca distribución de cine en galego, e ti vas a un distribuidor galego ou non, e opine o que opine sobre o galego, di algo que é certo, e que unha gran parte dos exhibidores poñen problemas para programar cine en galego, xa en versión original ou dobrada. É así. Pero por qué? Pero por los datos que hai ata agora que son erróneos. Pero non estou de acordo con eso, Vamos a ver, ata este momento, na mesa anterior estivemos falando deses datos, non? Que, claro, non se poden sacar conclusións cando tipos a versión galega ás 4 da tarde e o resto das, digo, a sesión da versión galega ás 4 da tarde e o resto das sesións desa película están en castelán. Pero xa digo que é un presuizo que ten o Gicho, pero o problema é que o Gicho ten o local, vende as palomitas... Claro, pero entón o mellor o que ten que facer... E el decide o que programa. Pero entón o mellor o que ten que facer a administración é subvencionar a ese exhibidor para que exhiba esa película en todas as sesións en versión galega. Sí, o mellor é que socialmente que supera, é dicir, o mellor é que socialmente que supera esos estigmas. Eu teño unha experiencia moi, en gran parte gratificante, e que cando eu pretendín, e ti sabías, María, pois estabas comigo, facer o lápiz do carpinteiro en galego. No transcurso da coproducción e do financiamento que tiña a película, mas é que, curiosamente, o lápiz do carpinteiro era a película que menos diñeiro recibiu da Xunta de Galicia e menos diñeiro recibiu de Televisión de Galicia. Entón, sabíamos de antemán que só podíamos producir eso con capital privado e con diñeiro que viñese de coproducción española e de televisións españolas. Tivemos que renunciar a facelo en versión original galega. Bueno, hubo algo moi positivo, e é que o distribuidor que era Warner, tratei de convencer a Warner con vos criterios, decir, non me importa o que pensen ustedes do idioma, non les importa a ustedes o que pense eu, pero te asegurolles que o mellor marketing para o lápiz do carpinteiro, que se basa nunha novela que naquele momento levaba superados os 60.000 exemplares en Galicia, e que en Galicia se distribúa en galego. Bueno, empeñáronse en que non facelo dunha forma masiva, e puxeron únicamente 2 copias. Na primeira semana unha mobilización da Mesa pola Normalización Lingüística, e logrouse incrementar o número de copias, e realmente foi moi... Non teño discriminados os datos de espectadores da película en galego ou en castelán en Galicia, pero foron moi altos. En Galicia a película tivo 160.000 espectadores en toda España, e en Galicia debe ter casi 40.000. Pero aí sí que hai unha reacción popular, hai unha reacción de movilización. E outra cousa é que o mellor, é dicir, como problema de normalización lingüística, ao mellor non podemos normalizar o noso idioma igual que está normalizado o castelán, porque o castelán está normalizado dunha forma cateta e absurda. É dicir, e o mellor, a normalización do noso idioma, por exemplo, nos usos individuais de lingua, terá que ver con un futuro en que haxa individuos máis políglotas. É dicir, eu penso que os galegos e galegas do futuro estarán máis instalados no galego, pero se ademais están nalgúna outra lingua máis que o galego e o castelán. E posiblemente os espectadores galegos do futuro
o mellor entenderán o cine de outra forma se non se tragan con rodas de un muiño isto de que o cine hai que consumilo dobrado, hai que consumilo en versión original. Entón, van querer... Iso vai ser bo en Galicia para o cine iraní e para o cinema de expresión galega. Pero que o mellor non podemos cambiar todo un tempo. É dicir, o que decía aí, que é cínico a Secretaría Xeral de Política Lingüística. É dicir, que o de Indiana Jones é darlle diñeiro a Warner ou a non sei quen é o distribuidor de Indiana Jones e que cobra un pastón para que dobren eso, e iso pues vale un diñeiro X. E o mellor é que non poden chegar a todos os estrelas, a todas as estrelas mainstream estas que hai, ni siquiera mellor esas 10 que planificaban. Non é tanto diñeiro, se realmente hai unha boa disposición, eu penso que o que se pode conseguir... Estamos nun mundo en que Bush está nacionalizando os bancos. A mellor hai un trotskista aí agazapado que non conocíamos, pero que... No, pero eu que creo que o que hai que facer é crear... Non hai distribuidora en Galicia, non temos distribuidora. Eu creo que o que ten que potenciar a administración é precisamente distribuidoras galegas, e o que ten que promocionar a administración é, ora na lei do cine hai un artigo que os concellos poden crear cines comerciais. Entón, eu creo que neste momento, mira, a provincia de Ourense. A provincia de Ourense só existe un cine comercial en toda a provincia, que son os cines Vos, que están aquí, no centro comercial Pontevella, un cines Vos que están en suspensión de pagos. O digo porque en cualquier momento pechan. Ourense, toda a provincia se queda sin ningún cine comercial, a cidade de Pontevedra se queda sin cine. O sea, a ver, a situación, temos poblacións como Verín, Carballiño, poblacións de 20, 25, 30.000 habitantes, Xinzo de Limia, non teñen cine, a xente ten que vir a Ourense a ver cine. Entonces, neste momento, eu creo que o que temos que facer é crear unha rede de exhibición, non só para o noso cine, sino para todo o cine mundial que non se ve nas salas comerciais. En Vigo montaron tres salas, complexos destos cinematográficos, ves a cartelera e son as mesmas películas nos tres. Entón, eu creo que o que temos que facer é crear salas de exhibición, que temos que crear distribuidoras, e iso, que ademais eu creo que estamos nun momento moi interesante para iso, porque os americanos abandonaron cantidad de población. Entonces, eu creo que Europa ten que crear os seus canales de distribución e os seus canales de exhibición. Non podemos estar en función dos cines que hai neste momento. Eso non nos sirve para nada. Bueno, sirve, te podes aproveitar e poñer a película e ir loitando co dono. Si non é multinacional xa non che pasa a película, pero si non, por sorte, todos os cines que hai aquí, os únicos que están controlados por norteamericanos son os de Santiago, pero nos demais os donos son ou de Vigo ou de Valencia, como os cines Vos. Aí podes meter a túa película sin ter que depender de distribuidoras, pero o cine como está neste momento, eu creo que hai que buscar alternativas e que ademais son moi posibles si hai unha conciencia clara política para montar. Eu creo que hai. Creo que Manolo podía falar un pouco diso que está nese tema e que ademais pode ter axuda non só de Galicia, sino do ICA, de Europa, e que ademais a lei o permite, non? Por alusións. Manolo. Non, é un proxecto que anda aí, que andamos currando nel, pero ainda non estamos neso. Evidentemente comparto o que dis, e bueno, que facer eu, os que me conocedes, sabedes que teño a teima do mundo paralelo, sempre estou con ese tema, porque penso que entrar a intentar conquistar os mercados mundiais como os americanos dende aquí me parece unha soberana estupidez, sempre o dixen. Hai magníficas películas aquí que estamos vendo estes días en húngaro, en rumano, en chino, en fin, todas as 300 pezas magníficas de moi bons filmes, moitos deles con premios en moitísimos festivais que nunca poderán ser vistas nas salas comerciales españolas, non?
Entón, menos nas galegas, que, como ben dice Ignacio, non nos queda casi ningún recurso. Por lo tanto, o que debemos facer é recuperar eso de recuperar o sentido da utopía, de pensar que é posible, non? E penso que neste momento tanto a legislación española, ou como dicía Ignacio, a lei de cine, e unha sensibilidade cada vez máis crecente en todas as administracións vai a facer posible que exista, e sobre todo a tecnoloxía de alta definición en 4K, en fin, hai unha tecnoloxía de proyección nova e as facilidades que iso vai a dar para democratizar a difusión das imaxes. Eu veño dicindo que a democratización da produción máis ou menos está acadada, hoxe en día con poucos recursos ou con moitos recursos e con distintos modelos de produción A, B, C, D, pero realmente hai moitísimas posibilidades de poder producir, cada vez teñen máis problemas os da clase media, os das películas que chaman os franceses as películas do medio, pero as A ainda se poden facer e o que se poden facer son as bellas Z, desde logo, e a produción masiva que houve no ano pasado de curtametraxes, documentais e dos xéneros, digamos, non comerciais. É que me vexo tan pesimistas e como teño un plano xeral donde, evidentemente, se vos pensades que o visual galego son as películas do cine comercial, entón, pois, bueno, podedes poñervos pesimistas. Pero hai unha morea de xente facendo visual en galego neste momento, é dicir, se están producindo 100 curtas por ano en galego. Eso tamén é xente que está expresándose coas imaxes, non? Unha das cousas que por mellor bota a faltar é que ao longo deste día non houbera xente nova falando de eso, non? Xente nova falando de como está a expresarse co audiovisual en galego, en outros formatos, en outros xéneros, con outros, digamos, produtos non tan convencionais como os que estamos sempre manexando e centrándonos deles como se foran a única cousa posible. Penso que a nosa realidade está mudando, as curtas xa non teñen que durar 12 minutos, poden durar 20, xa non temos que, porque xa non hai, digamos, os mecanismos de comerciación e exhibición tradicionais, as curtas xa non teñen que ter plantexamento no desenlace, hai pezas de videoensayo, en fin, é moi variado, hai xente que fai curtas de xénero, hai xente que fai, en fin, hai, si tuvedes a ocasión de ir aquí ao lado e ver Panorama de Galicia, que é toda a produción galega do ano 2007-2008, e tuvedes a paciencia de ver esas casi 100 horas de visual galego producido no 2007, ao mellor vos cambiaba a percepción. Están aquí, non é unha cosa así de fantasía, están aquí, se proxetan aquí durante estes días, e vanse proxetar tamén en Santiago, en Coruña, en fin, vos invito cordialmente a que as vexades, donde conviven producións, digamos, tradicionais e convencionais, documentais de productoras máis tradicionais, con cousas máis experimentais, e eu penso que hai unha riqueza e unha variedade enorme. Ora, se nos estamos centrando todo o discurso e todo o peso do discurso sobre as películas comerciais, os problemas da comercialización, nos está pasando o mesmo o cine galego co cinema húngaro, ou co cinema, non sei, birmano, porque ten os mesmos problemas de visibilidade, tanto dentro do seu propio territorio como nos territorios de fora. É dicir, é un problema de todo, digamos, colectivo, de todo o continente europeo e penso que máis, non? Entón, fagamos un esforzo, polo menos entre todos, nós estamos facendo ese esforzo e creando un proxecto que vai a traballar nesta dirección, na dirección de potenciar a exhibición e a distribución independente e que teña, digamos, rendabilidade por os propietarios de explotación, de eso se trata de crear que a cadena de valor se complete e que mellor, se hai un pouco de sorte, e se todo o mundo tira na mesma dirección e as cousas cambian, en fin, isto non é como foron estes 3 anos no audiovisual, o mellor é posible que haxa posibilidades de que exista outra forma e, dende logo, unha democratización da difusión das imaxes. E, bueno, non digo máis por alusións, porque me pasei de mal. De verdade, está de optimistas que non é para tanto. Eu son moi optimista. Eu, cando falo de salas de exhibición, falo tamén de cine comercial. O sea, nós que creo que tamén temos a capacidade de facer cine comercial e encher as salas. Creo que non é incompatible unha cousa con outra. Bueno, eu quería insistir en que, como ben decía Dani Domínguez antes, esquezámonos de seguir entendendo o cinema como entendemos até agora. Hai unha crise
profunda sobre como concebir o cine e, sobre todo, como entendelo para un modelo de sociedade que non ten prácticamente nada que ver co modelo de sociedade de hai 10, 15 ou 20 anos. Entón, eu creo que todas as cinematografías teñen os mesmos problemas e, digamos que a diferencia está en que unhas teñen máis recursos para poder sair, digamos, para poder diseñar o futuro e outras teñen menos. Evidentemente, os países, as nacións que non teñen detrás unha tradición cinematográfica son precisamente as que o teñen peor. Está claro que estamos a falar dunha cinematografía, dun audiovisual en xeral galego, e realmente empezouse a falar disto hai, como decíamos antes, 35 anos na Xornada do Cine de Ourense e seguimos agora mesmo, desgraciadamente, falando dos mesmos problemas, é certo que en situacións distintas e, desde logo, con moito andado, non ten nada que ver con aquel momento co momento actual desde o punto de vista do que está significando unha realidade, digamos, de produción, etc. Evidentemente, non? Temos a Televisión de Galicia que un antes e un despois, marca un antes e un despois do que o debe ser o mundo da imaxe e o que a comunicación pola imaxe nun país e nunha cultura que nunca gozou precisamente dese soporte. Eu creo que eso, polo tanto, tampouco temos que amilanarnos, o que decía agora Manolo, é certo, non? Comentábamos antes na comida como a maior parte, o 90%, o 95% das películas que se pasaron agora por un festival de clase A, por tanto, un festival donde supostamente, tradicionalmente, un modelo de festival donde se vendían as grandes superproduccións, como é o Festival de San Sebastián. Eu estive por ali, que visualicei bastantes películas durante todos eses días. Eu entendo que, desde logo, o 95% da produción que se pasou en San Sebastián non vai chegar ás salas comerciais. Non vai chegar. É dicir, que os propios festivais están entrando xa nun mundo paralelo, digamos, nun mundo de alternativa, de búsqueda de unha alternativa ao modelo tradicional de distribución e de exhibición e tamén de produción cinematográfica. Pero, por lo tanto, entendo que a marca, digamos, o que pode virtualizar a capacidade, digamos, o que fagamos aquí, o que se faga aquí, ten que vir dado precisamente por esa mirada propia que nos vai singularizar no mundo, que vai singularizar as nosas producións no mundo, precisamente porque hoxe en día o que vende é fundamentalmente a diversidade. Realmente estamos volcados nun tipo de, digamos, de expresión cultural que, digamos, está moi maniatada por un negocio que está fundamentalmente ligado a todas as cadeas, digamos, de control, de tanto de producción, que ao mesmo tempo están na mesma masa a distribución, a exhibición, etc., como é toda a cadea norteamericana. Eu creo que temos que desafiar o mundo que ven exactamente igual que o ten que desafiar o audiovisual iraní, o audiovisual turco, a película que ganou o Festival de San Sebastián, unha película turca, etc. E, en segundo lugar, entendo que nun espacio que ten un espacio de comunicación como é o noso, que intentamos construir, donde hai tantos déficits, evidentemente un deles ligado a todo o que está significando a expresión audiovisual, pois entendo que ten que haber unha toma de postura moi, digamos, claramente institucional, que conleve proxectar ou facer ou levar adiante un proxecto de carácter global que implica unha interrelación entre o sector educativo, entre o sector empresarial, económico, e o sector artístico e profesional. E, evidentemente, se non se plantexa así, é moi difícil que cheguemos a algún sitio, E, desde logo, a situación actual, tal como está entendendo hoxe en día, tal como está planificado
hoxe en día, digamos, este proxecto, o que ten, por lo menos, a parte que hai de proxecto, non? Dese proxecto, desde logo, por parte da administración, vai absolutamente en contra. Porque o que non é de recibo é que sigamos plantexando con moi boas palabras que isto é un sector estratégico e que ao final realmente o que fagan sexa distribuirse el audiovisual, a produción por un lado, a promoción por outro, los festivales por outro, etc. Porque eso é realmente propio de un país bananero, é propio de un país bananero. Como me parece absolutamente grave, creo que incluso preocupante, que as principales autoridades deste país asuman que, digamos, a medida da fortaleza dun sector estratégico como audiovisual se chame, pois, fulanito de tal, que é un director que evidentemente non ten neste momento nada que ver co cine galego, con todos os méritos que ten, que non os discuto. Non se pode promocionar o cine galego única e exclusivamente desde o feito de que hai unha película que parece que é o non vai máis, que evidentemente tampouco é así, se se analiza ben, e, por outra parte, que hai unha persona que o pode singularizar todo. Que o presidente da Xunta diga que coa película Os Mirasoles Cegos, con José Luis Cuerda, xa o cine galego entra na madurez, me parece absolutamente preocupante. Porque se o cree así, é moitísimo máis preocupante aínda, non? Ainda que se é por razóns de outro tipo, político, etc., bueno, sería menos preocupante, pero de logo, se o cree así, é radicalmente preocupante, non? Entón, creo que hai que replantexarse todo, do punto de vista da administración, do punto de vista dos apoios. É certo que agora mesmo están cambiando tamén as regulamentacións, que realmente Europa, a Unión Europea, as políticas de cara ao audiovisual están empezando a plantexarse a necesidade de un reforzamento da diversidade, un apoio de todo o que significa realmente a componente da diversidade, e que non están única e exclusivamente obsesionados por ver como lle fan frente a todo o que significa o negocio audiovisual norteamericano. Eu creo que esa obsesión impedides estar valorando algo que é unha riqueza que configura basicamente o que é, digamos, a riqueza da cultura en Europa, que é unha riqueza precisamente porque é plural, porque é diversa. Entonces, creo que esos dos aspectos de alguna maneira deberían estar, o primeiro que decía, valorar un pouco a importancia que ten que nestes momentos, digamos, se estea plantexando en todas partes o mesmo problema. Pois estamos, digamos, un pouco no punto de partida en que están outros países, pese a que teñen unhas cinematografías neste sentido moi incluso adultas e absolutamente xa asentadas. E logo, finalmente, simplemente diso, estamos esquecéndonos de que estamos en plena revolución tecnolóxica e de que moitos dos problemas que estamos subliñando, moitos deses problemas incluso se poden resolver por si mesmos na medida en que se utilicen as tecnoloxías que o permitan, porque as tecnoloxías teñen unha, digamos, son de ida e volta, internamente son contradictorias entre sí, porque por unha parte facilitan a homoxeneización, evidentemente por parte daqueles que teñen recursos para utilizalas, pero por outra parte non impiden que haxa unha descentralización, que as tecnoloxías posibiliten a descentralización. É dicir, que incluso o valor que se dá, ou se queres a garantía ou éxito de determinadas políticas económicas, está ligada fundamentalmente a que teñan un éxito de tipo local, non? Por moito que fagan, se non están estruturadas localmente en rede, dificilmente pois a Coca-Cola, etc., podría ser, digamos, o rentable que é, non? Eu creo que nese sentido hai que estar á expectativa e utilizar, intentar, desde logo aí tamén é clave o papel da administración, porque hai que utilizar todos os mecanismos que as tecnoloxías facilitan para precisamente desbloquear moitos dos problemas dos que estamos a falar, incluído o da lingua. Xa que está aquí, aproveito. A ver, unha preguntas rápidas e concretas e directas.
Ignacio, ti vas facer outra película en galego? Claro. Xa estou co guión. Xa estou co guión xa. E ademais o título é Vilamor. Perfecto. E oye, Antón, ti farías unha película en versión original en galego? Como director, non sei, a mellor non o tes tan claro, non? Como director estou retirado, pero... Como productor farías unha película? Como productor, claro que teño toda esa ilusión, sí. De todas formas, eu matizaría, eu non vin aquí a mellor se dislocou un pouco, que é curioso, chamo a atención sobre eso. Eu entendía que a cuestión era o idioma no audiovisual, non vin a canonizar o futuro da industria audiovisual galega, que neso son, posiblemente sea máis optimista que respecto ao propio idioma. É dicir, quizá hai ese desfase, non? Nesta discusión. Antes decía Manolo que todo estaba bastante... Decía Manolo que todo estaba bastante... que parecía que había unha visión absolutamente pesimista que nos rodeaba a todos neste momento e tal. Eu creo que a parte de toda esa diversificación que se está producindo relacionada co idioma, que é do que estamos falando, de produtos desde cortametraxes a documentais, a videocreación, desde películas de longametraxe que non son necesariamente un estándar, pois eu creo que eso ten que facernos pensar que efectivamente o idioma está vivo, é dicir, dentro da produción audiovisual. É dicir, outra cousa é pensar si como un produto estándar en galego, si podemos chegar moito máis aló de fora daqui. En calquera caso, os datos son importantes. Falamos moitas veces deste tema. Nos últimos 3 anos fixéronse máis longametraxes de ficción en galego que en todo o resto da nosa historia. Eso é importante. No verán de 2007 estaban rodándose 4 longas de ficción ao tempo en galego, en versión original galega, sexan TV-movies ou sexan longametraxes. E por qué? Porque eran produtos que non eran totalmente estándar, es decir, non era cine pensado única e exclusivamente para salas convencionais e distribución convencional, eran TV-movies pensadas para Galicia e para Cataluña, basicamente, eran longas de autor que francamente tiñan un percorrido, deberían ter un percorrido camiño de festivais. É importante suliñar que por primeira vez hai menos dun ano, no Festival de TV-movies de Málaga, houve unha película en galego grabada, houve representación dunha película grabada directamente en galego. É dicir, son... No de cine, no de cine estivo Rafael, no Festival de Málaga. Tamén, efectivamente, Rafael, no de cine, efectivamente. É certo que Xavier Bermúdez é un habitual de Málaga e, ainda que estivera con León e Olvido, que non estivo rodada en galego originalmente, sí, Rafael é unha película totalmente de autor, sí estivo en galego. Quero dicir que o máis importante para nós que estamos, aínda que eu levo 3 anos como director de programación na tele, levo programando cine desde o ano 89 e estive en moitas comisións de proxectos e facendo informes que seguramente logo non servían para nada en diferentes comisións de subvención, pero bueno, eu os facía igual e leía os proxectos. Eu noto que hai un cambio moi importante a ese nivel. Cando estaba farto de ler traducións de guións escritos en castelán, para ir única e exclusivamente a búsqueda da subvención, e todos eses trucos que se fixeron estilo durante anos e anos para nas mesas de subvención. Eu creo que nese sentido nos últimos anos efectivamente camiñamos, dimos pasos que realmente, a pesar do panorama confuso de como vai ser a difusión e a comercialización dos produtos cara ao futuro, é evidente que son pasos que nos fan ser optimistas.
En calquera caso, eu sempre lle digo a todo o mundo que es que cando a xente chegue e di que cos cartos de TVG máis cos cartos da subvención de Consellería de Cultura non me chega para facer unha película. Pues eso depende, porque por ali pasa todo tipo de proxectos. E o máis importante é ter claro un diseño de produción. Os produtores o mellor non teñen moi claro con respecto á lingua como poden acceder a certas producións. É dicir, o mellor resulta que, como decía Ignacio, primeiro hai que facer películas posibilistas na nosa lingua que sexan armónicas con respecto á produción, mesmo tamén ao diseño de produción de saída, e máis adiante, cando teñamos camiñado algo máis, poderemos dar o mellor o seguinte paso, non? É dicir, cando películas en galego funcionen en festivais, cando as películas en galego teñan difusión en circuitos que o mellor non son efectivamente os de Cinesa, pois isto é evidente, non? E eu creo que tamén é unha cuestión ideolóxica, por suposto, e é unha cuestión ideolóxica para os produtores tamén, e Antón agora mesmo vai facer unha TV movie en galego, gravada en galego, como produtor, e pensada en galego. Entón, pois, evidentemente, son pasos, quizáis ao futuro. A xente despreza bastante o que son os produtos pensados directamente para a televisión, deixando aparte as series, falando de ficción, pero o mellor é unha das preguntas que se fai Raúl nese manual que nos pasou aos que estamos aquí na mesa. O mellor a película para a televisión pensada en principio como autoconsumo, e logo saberemos, pode ser un camiño, non? De todas formas, hai algo que non cambia, e é que estamos, por moitas voltas que demos o tema, desde o punto de vista da lingua, estamos invocando a administración e non falamos dos falantes. E desde o punto de vista da creación e da industria, volvemos a falar da administración e non falamos de talento e espectadores, que non sei se é o que reclamaba Castelao ao principio. Hola, quería facer dúas preguntas a Ignacio Vilar e unha a Eduardo Galán. As de Ignacio son falando de lingua, quería saber cal foi o teu plantexamento como director de Prado Longo, o plantexamento lingüístico á hora de traballar cos actores para conquerir o que dicías ti antes, non sei se era pola mañá, pola tarde, un galego de Valdeorras. Cal foi o traballo previo, o estudio previo antes de empezar a rodar. Tamén che quería preguntar, porque, comentábamos pola mañá o moito que vos gusta aos directores falar do que é ou non cine galego. Acabaseme de ocorrer unha pregunta tamén para ti ou para Antón mesmo, calquera dos dous. Unha película feita en Galicia non é unha intelequia, podería ser, recordemos que Mel Gibson fixo falar a todo un reparto en arameo, e non sei cantos arameo falantes hai polo mundo, pero aposto que non son máis que galego falantes. Unha película feita en Galicia con todo o reparto actoral alleo, estranxeiro, alemán, francés, pero falada en galego, sería cine galego. E se ti, como director, ou Antón foses chamado a Afganistán a facer a última película que fixo esta rapaza, non recordo, a de Buda caeu por vergonza, e todo o reparto fose afgano, menos ti que foses o director, a película sería afgana ou galega? Tamén te quería preguntar... Tamén lle quería preguntar a Eduardo Galán, porque saiu unha mesa anterior e como non estabas, aproveitamos agora, por que xa a Televisión de Galicia non dá aquel maravilloso cine en versión original que non se podía ver, pero que se podía gravar, porque era ás 3 da mañá, algún día á semana? Si queres empezo eu, porque é moi rápido. Espera, que hai un traductor. Sí, seguimos emitindo, non paramos nunca de emitir esa sesión de butaca especial os sábados pola noite. De feito, é a sesión en versión original subtitulado ao galego máis veterana da historia de España e a terceira sesión máis veterana de Europa que nos coñezamos, porque leva emitíndose ininterrumpidamente desde o ano 1989. Sin fallar ningún só sábado, aínda continuamos. Acabamos de emitir un ciclo a Jim Jarmusch, versión original subtitulado ao galego. Preparamos outros, por exemplo, unha... Sí.
hai algunha posibilidade de acceder ás antigas películas emitidas pola TVG en versión original? Porque entrando na páxina non hai posibilidade. Hai algunha posibilidade real de acceder a esas copias? Non debería. Non debería, porque de feito ahora estamos intentando facerlle un favor a un concello, isto non debería decirlo, que tivo unha iniciativa fantástica, que é pasarles películas aos nenos como se facía antes, cando eu era neno, os sábados pola mañá, películas en galego, queren pasar películas en galego. E claro, nós non somos os propietarios da película, somos única e exclusivamente os propietarios da versión do que é o subtitulado en galego ou a dobrase en galego, como ben sabes. Entón, ese é un dos grandes problemas, non? Estamos traballando con materiais que teñen donos e son donos, ademais, moi cobizosos e que teñen moita pasta, non? Entón, o que estamos intentando, nós, é facer de mediadores, intentando que isto non se convirta en costume, pois negociando coas multinacionais para que lles permitan un só pase, o sea, unha súa emisión e intentando... Non podemos acceder, desgraciadamente, a eso, por un problema, evidentemente, de dereitos, non? De cando en vez reemitimos algunha película subtitulada, hai 10, 12 anos, despois de consultar co noso departamento lingüístico de si é procedente facelo, e son películas, pois eso, efectivamente subtituladas hai 12, 13, 15 anos, pero é o único xeito que se pode acceder a elas. E logo, se tes algún amigo en documentación, pois non xeito extraoficial. A ver, eu en Pardolongo quería contar unha historia en Valdeorras. Contar unha historia que intentaba mezclar, bueno, temas locais con universais, non? E o idioma era un elemento fundamental. Non só para min, para contar esa historia, era o idioma, era a paisaxe, era todo os elementos que hai nese entorno no que iba a rodar. Entón, tiven a sorte de coñecer unha lingüista que estaba facendo un traballo fermosísimo, levaba un traballo de campo, que levaba como un ano ou dous percorrendo todas as aldeas de Valdeorras e collendo os matices que hai en cada un. Eso me axudou muitísimo, porque a min o idioma para min era un elemento fundamental incluso para definir os personaxes, porque en Valdeorras non falan igual os que viven na aldea da montaña cos que viven no val. Hai esos matices que enriquecen e que ademais a mí me interesaba moito para definir os personaxes, non? Hai un rapaz da aldea e un rapaz do val, non? Que ademais, neste caso, é fillo dun loguixeiro, non? E depois había a protagonista que era a súa familia, a súa mãe era historiador de arte, daba clase no instituto, bueno, pois tiña utilizaba outros matices, non? Eso era fundamental. E xa che digo, a mí me axudou muitísimo esa lingüista porque ela tiña un coñecemento e me diu unhas claves moi interesantes para traballar. E despois, outras das cousas que os actores que, bueno, aquí está Antonio, que tiveron que, bueno, Mela ou Gonzalo Reichao estiveron casi un mes por aí intentando coller esos matices, incluso con Mela e Gonzalo eu coñecía un matrimonio que ademais íbamos a rodar na súa casa, que era a cociña que tiña ademais 10 secuencias na película. Eran uns personaxes que lle dixen, por exemplo, a Mela e a Gonzalo que foran con eles a comer, que estiveran con eles, de feito estiveron varios días. Eu creo que todo eso non só era tamén o idioma, sino a forma de camiñar, o vestiario, todo eso eran elementos que sempre son os recursos que tes para contar unha historia, non? E o idioma era un elemento fundamental. En cuanto ao do cine afgano e cine galego, hai dous exemplos para min. El gato pardo de Visconti, o Alain Delon era francés, Burt Lancaster era norteamericano, cada un despois o doblou, que dices, era cine italiano, porque Visconti tiña tamén depois esta capacidade de cada un de descender a terra onde faz o cine. É unha capacidade que ten o director que
que a veces che sale, a veces non, E despois hai outro exemplo, a xoven de Buñuel, que se foi a Norteamérica a rodar esta fermosa película, e que, ademais, o que a mí me gustou desa película é que salía a crítica cando se estrenou en Nova York, a Buñuel había que colgalo na farolas da Quinta Avenida. O sea, un Buñuel que vai a facer a primeira película en Norteamérica, e os norteamericanos se sienten tan identificados que queren matalo. Entonces, esa película é española, non? Esa película é norteamericana. O que pasa é que Buñuel era un director que tiña esa capacidade. Eu creo que o que define o cine dun país é o director e a produción. O sea, podemos falar cine italiano. En este momento se pode falar que existe o cine italiano. Pois non sei, non vexo difícil. Pero existiu. O cine italiano existiu. Se chamaban... Existe o cine italiano. Existe, sí. Pero bueno, o neorrealismo xa non existe. Podíamos dicir, o neorrealismo era italiano, non? O cine italiano vive basicamente do neorrealismo a día de hoxe. Sigue vivindo. Existe o cine francés, sí. A Nouvelle Vague sí que existe. Existe o novo cine alemán. Pero eso, que non dice? Pois o dicen as historias. E o director pode vir incluso aquí, eu que sei, neste momento pode vir Polaski e facer unha película galega. Si se o propón, claro. O que pasa é que non podemos dicir que La muerte e la doncella é unha película gallega porque se rodou en Galicia. O sea, eso non se pode dicir, por moito que nos empeñemos. E non se pode dicir que Los girasoles ciegos é unha película galega. Non se pode dicir, se rodou en Galicia. Pero non é un cine galego. Los lunes al sol, Mar adentro, todo eso que intentaron vendernos como cine galego non é cine galego, se roda en Galicia. Ahora, se Amenábar se o propón facer cine galego, ao mellor o consigue, pero hasta ahora non se propuxo. Ademais, creo que só lle interesaba o de vir aquí, me imagino que porque o personaxe era de aquí, pois non. Entonces, o cine galego temos que facer, o sea, non fai unha película cine galego, se fai, e o mellor o conseguimos ou non, pero se non nos poñemos no camiño nunca podemos facer cine galego, eso xa o teño claro. Podemos dicir que sempre son xe cine galego? Eu creo que sí, é cine galego, ainda rodado en castellano, porque xa non rodou en castellano. En fin, isto é tan bello como humanidade, non? Manolo sabe ese tema de esa peli tan pesada de ver que únicamente podes ver cada 5 minutos e logo, pois, o cada un ve a zona de influencia, esa peli unha viaxe por Galicia do ano 29. Ben, esa película iba a dirixir Xosé Gil, non? Pero ya quitaron de algún xeito e ya deron a un... Era leonés, eso. Entón, é unha peli que foi a película máis cara, supoño, ostentón, que retrataba a primeira película subvencionada, sí. Subvencionada en Galicia. É que non se fala moito dese tema e xa no ano 29, non? Hai un exemplo de certas cousas que seguiron durante moito tempo, non? Un señor que levaba desde o ano 1910 facendo cine, que tiña un arquivo de centos e centos de películas gastados do seu peto, que era o cámara, era o editor, era o que tiña un laboratorio na súa casa e hasta inventou, porque non o sepa, un sistema que se chama el automotor cine patentado, que era un coche que pola mañá grababa nas feiras, revelaba despois do xantar e pola noite proxectaba na Praza do Pobo o que grabou pola mañá. É unha cousa increíble. No ano 16, eso se facía en Galicia no ano 16, pero bueno, cando chegou a ocasión de dar a primeira vez que se dá co galo da Exposición Internacional de Sevilla facer unha longametraxe documental sobre Galicia de 2 horas, pois as 4 diputacións decidiron que non, que un produtor galego non, este señor que xa levaba casi 20 anos facendo, e lle deron a concesión a un tipo de Madrid, que, bueno, de origen palentino, pero, bueno, tipo de Madrid, en fin. Eso provocou unha carta moi amarga de José Gil, dicindo, levo non sei cuántos anos currando neste asunto, e cando por primeira vez hai un apoio deste país a produción dunha longametraxe documental, pois me vexo relegado. Así se explica, algo así como que así se explica a migración. Non me queda máis remedio que marcharme deste país, porque é unha mierda de país. Vamos a unha viña dicindo eso, non? E, bueno, pois eso pasou no ano 1900, exactamente no ano 1928.
Unha curiosidade, falando del Gato Pardo e falando efectivamente se o idioma fai unha película ou non, en fin, que eu creo que basicamente sí, pero evidentemente sempre hai... Cando nos intentamos facer un ciclo no ano 1998 ou 99 de Visconti, non conseguimos a versión en italiano de O Gato Pardo, resultou imposible. E por qué? Porque estaba nas mans, a película estaba nas mans dunha multinacional americana e non conseguimos a versión italiana. Logo restauraron a película, un programa que hai en Italia fantástico de restauración de clásicos italianos, e conseguiron a versión italiana que estaba perdida ou extraviada. E o que pasamos nós, finalmente conseguimos unha versión en inglés que estaba toda fora de boca, especialmente o personaxe de Burt Lancaster, que tiña coña, ainda por riba non era voz de Burt Lancaster. Eso é para que vexamos logo, traslademos certas miserias ao cine de aquí, non? Perdón, era unha anécdota que se me acordou agora polo tema de O Gato Pardo. Eu vexo que estamos bastante preocupados co ser ou non ser e que esencia do cinema galego. Entón, propóñome a cougarvos. Esta pregunta é doadísima de responder que non estamos falando da literatura, porque que é a literatura galega? Como a literatura se fai con palabras, a literatura galega é escrita en galego. Resposta sinxelísima, contundente e definitiva. E todas as excepcións que se queren facer non alteran a vixencia desta regra. Que acontece co audiovisual? Que o audiovisual se fai con varias materias. Unha materia que son as imaxes, unha materia que é a linguaxe, outra materia que é o son e algunhas máis que poderíamos enumerar. Entón, a cuestión máis complexa, porque, efectivamente, eses mes factores poden ter mesmo importancia variable segundo o filme de que se trate. Imaginar un filme no que prácticamente non haxa diálogo, que é perfectamente concibible. Recordade o baile dentro de escola, por exemplo, e como esa pode haber moitas máis. De maneira que... Cosmos de Cabra, por exemplo. Desde ese punto de vista, a cuestión é un debate interminable e mesmo improductivo. Como ben decía Daniel, a definición só é interesante aos efectos de obter unha serie de subsidios que teñen un resultado económico directo. Entón, esa definición tamén está feita, é bastante ben. E a ela nos atemos, non teño máis que preguntarle a quen está aquí ás miñas costas que nos describa que consiste unha película galega e efectos administrativos, que é o único que interesa. O outro un debate sen saída, porque o outro, e tamén na súa expresión administrativa, o que nos leva é que a definición do que é unha película galego ou un produto audiovisual galego non admite unha resposta digital. Por unha vez, non podemos dicir sí ou non, 0, 1. Unha película é galega, como non podía ser menos, a según. Depende. Hai días, non? Non sei se nos pasamos... Marisela, podemos seguir ou... 5 minutos, non sei se tes unha cuestión máis. Seguramente, sí. Aí, ves, Xosé. Antes, na mesa de antes, que estuvo así bastante animada e tal, quedou aí unha cousa, unha das persoas que falou, exhortou a que expresouse e dixo que sentía que non había un audiovisual, unha televisión de Galicia, que tú era un espacio para él. E é algo que eu tamén sinto e que vexo que moita xente que non como a nós se dedica a isto, sino que anda por aí, que sinte eso, e sobre todo xente da miña xeración, e máis nova. Entón, aproveitando que está aquí Eduardo Galán e aproveitando que están 2 directores, guionistas e produtores, e, bueno, 3, quería preguntarvos por qué. Porque moitas veces, digo isto, aproveitando que estades aí, porque a veces desde a tele parece que se di é que as produtoras non nos dan alternativas. E desde as produtoras dice é que na tele non nos deixan facer outra cousa. Entón, era para picarvos un pouco e a ver que resposta me dades a por que eu non teño espacios na televisión. E como eu... Historias de Galicia non te mola, non? Sí, está nada. Está preguntando eso, está preguntando... Pa xente rara, non ruín, non...
Pero mira, a pregunta que Os facía era atlánticos nin digamos, un espacio para producir él, é dicir, para tal... Non, é que tamén Estou pode falando como existir eso. espectador. Non, era unha broma. Non, eu tamén podo decir que non existe unha televisión que para min, realmente, porque a verdade é que non existe unha televisión para min. Eu son un chalado que se pon por deformación profesional, quizáis, a facer zapping 2 horas ao día como un idiota antes de dormirse, e permanecendo como moito 2 minutos en cada... O sea, teño esa enfermidade, non? É dicir, cantas veces escoitas a calquera amigo que te di non vexo nada na tele porque non me gusta a tele? Pero, bueno, eso somos nós, quero dicir, este pequeno corpúsculo de tipos que non somos a grande maioría. Ese é o tema, non? É dicir, esa sería a historia, non? É dicir, pois, bueno, eu creo que efectivamente, en calquera caso, nos últimos 3 anos, e parece que estos últimos 3 anos, cando o meu pai decía algunha cousa, sempre decía, desde a idade dos 14 anos, eu nunca conseguín saber que lle pasou aos 14 anos, porque sempre todo comenzaba aos 14 anos na súa vida. Para min, en realidade, todo rematou aos 14 anos, eso me diferencio bastante do meu pai. Entón, eu digo, efectivamente, como dixo Antón, eu creo que hai bastantes programas que cambiaron moitísimo certo target, o único target, o target de pensamento único de maiores de 65 anos, rural, bla, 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 que tiña a Televisión de Galicia hasta hai 3 anos. Eu creo que cambiaron bastantes cousas aí. Evidentemente poden cambiar moitas máis, pero como únicamente hai unha soa canle, únicamente hai X millóns de euros, e únicamente, pois, efectivamente, é moi difícil variar o target por completo dunha televisión en pouco tempo, como todo o mundo sabe, e incluídos os programadores suicidas que o intentaron noutras televisións, as cousas teñen que ir a modiño. O panorama pode variar co apagón analóxico. Unha das vantaxes que vai ter a televisión digital terrestre é que é multicanal. O horizonte máis probable para a Televisión de Galicia que teña 4 programacións en 4 canais de TDT, co cal poderá diversificar a oferta. A ver se non te vas a encontrar neses 4 canais, barato. Entón, regalamos un poste repetidor para ti. Bueno, eu, pois porque non o sei facer mellor, xa me gustaría que te gustara, xa me gustaría a mí que che gustase que eu fago, pero e créeme que o intento que lle gusta a xente, para que non, o sea, non é culpa deste señor, ni do seu xefe, non, eso, o programa con a mesma responsabilidade miña, se non te gusta é culpa miña. Non, de todas maneiras, un pouco o que falaban Antón e Eduardo, eu tampouco vexo moito a televisión, non esta, claro, eu vexo as televisións digitais, pero claro, que eu vexo Mad Men, e vexo Soprano, e vexo West Wing, e vexo Entouréis, claro, e a mitad de vos non vos sonará nada estas series, pero eu que vexo, perdoade, e non, pois claro, é un bicho raro tamén, como todos tal, pero... Pasa algo, de formas, hai unha cousa que pasa que a Televisión de Galicia e... É dicir, é a segunda intervención, é dicir, antes, Charo non sabía que versión... Como se chama o programa de versión original? Butaca Especial, que se segue emitindo. Con Televisión de Galicia hai un problema de que, igual que ten unha audiencia cautiva, ten unha non audiencia tamén cautiva, que por alguna forma... Mirade, eu simplemente... É dicir, ti non crees que un programa como Er Galicia tería moito que ver con xente como a ti? Bueno, pois está en Televisión de Galicia. Mira, o único que podemos decir é que nos últimos 3 anos, desde a idade dos 14 anos, debutaron na tele, algúns son os fracasos, evidentemente, pero outros ben, debutaron na tele 42 programas, que iso é algo inédito na historia de Televisión de Galicia. Quer dicir, falamos de 42 programas novos, que eu creo que son moitos, deixando aparte as series. Na parrilla de setembro de 2005 estaban os mesmos programas perpetuados desde o ano 99, 2000. Había 5 programas de produción propia en emisión, nada máis. Quero dicir que, bueno, os cambios evidentemente son lentos e hasta que atopas
os produtos que poden chegar mellor a xente e diversificar máis o tarde do que van dirixidos, pois evidentemente en televisión as cousas en programación son moi lentas, moi lentas, moi lentas. Nada, pois xa temos que ir rematando. Bueno, ainda non respondicho iso de Afganistán, que teño moita curiosidade por o rol Siria de Afganistán. O problema de Afganistán se arregla se se veñen todos para Valdeorras e se encarga Nacho Vilar. A min este ano venme mal de Afganistán, pero bueno, non... Nada, pois damos aquí fin ao foro. Moitas grazas a todos. Espero... Bueno, non, momentiño, xa sei que non é o foro, vou me explicar. Espero que depois destes 2 días pois teñamos moito que reflexionar en casa sobre a lingua, sobre a nosa lingua, sobre o noso audiovisual, e dentro dun momentiño facer unha homenaxe merecidísima aos 25 anos máis un da dobraxe aquí en Galicia. Así que nada, en un momentiño de nada. Temos un descanso.